Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Félix Álvarez Rodríguez, a pesar da súa mocidade, é un antropólogo pertencente ao noso grupo cultural Nós, a xente do redor, que en cada número da nosa revista no que participa regálanos algunha ensinanza dos costumismos sociais habitual nos distintos grupos humanos maiores ou menores das nosas poboacións. Hoxe Félix, no número 20 da nosa revista, regálanos un curioso artigo no que nos aporta algunhas ideas do que podemos facer con ises pequenos recordos que vanse acumulando esquecidos nos caixóns e lacenas do noso fogar. Quero poñer voz aos primeiros parágrafos deste documento para que, coa vosa revista nas vosas mans, o disfrutedes ata o final. Vellos papéis arquivados en casa e na rede. Hai uns cantos números parábame eu a pensar e escribir que nas nosas casas guardamos vellos papéis. A veces non teñen maior interese, pero noutras ocasións atopamos recordos e historias que só eles acubillan. Papéis que falan doutros tempos e persoas, pero nos que podemos atopar parte do que hoxe somos. Polo tanto, lembranzas que compre non perder, e si revalorizar. Sobre todo, hoxe, cando temos tal cantidade de contidos e informacións, podemos perdernos no que outros aportan, mentres esquecemos o que nós temos máis a man. Neste tempo no que as noites medran, ben podíamos seguirlle a pista a eses tesouriños persoais e familiares dos que quizáis perdemos a pista hai tempo. Escrituras de propiedade, planos, antigas fotografías, cadernos do colexio, cartillas do tempo da guerra, cartas, postais, diarios, un exercicio de memoria e de recollida que nos pode levar a ordenar todo e guardalo máis á vista. Por exemplo, colocando as fotos familiares e álbumes que colocaremos en estanterías á vista dos da casa, en lugar de telos escondidos en caixóns. Un traballiño que ben se podía complementar con textos. Por exemplo, pondo xunto coas fotos notas onde se conta o que se retratou, ou adxuntando cartas ou postais da época, porque non sempre teremos preto de nós os protagonistas ali inmortalizados, pero ben que podíamos conservar a súa memoria un pouco máis alá da nosa. Queridos amigos, seguide lendo este delicioso artigo hasta o final. Moitas gracias, Félix.